Hola. Boa, Suso. Bueno, Suso a compañía. Sí, Sí. aquí Como estamos vos os tres. chamades? Anxo, Xoán. Son moi fans vosos. De feito, ainda estuvo o Xoán ontes vendo unha pila de episodios que tiña atrasados, entre comillas, para irse metendo un pouco no... Suso e os nenos estaban co casco posto. Non se estaban agardando por nós ou que xa estaban adiantando algo da obra. Esta noite xa estuveron dormindo pouco porque estaban esperando a ver se viñades e, bueno, todo eso. Estou moi contento de que veña Rosa porque as cousas que fan eles gustanme moito. Estabades nerviosos, pero bueno, os pillámosvos, entendo que un pouco... Bueno, ti na moto, Sí, estábamos non? un pouco atareados. E vos que tendelo o casco estabas traballando, non? Sí. Porque ademais para traballar hai que traballar con normas de seguridade. Eu dígome a prevención de riscos nunha empresa aquí de cerca de Viveiro. E, bueno, xa vin bastantes accidentes, por desgraza, e non quero que pase eso cando hai unha obra na miña casa. Estás moi concienciado. Sí, e quero concienciar a xente tamén do tema ese, porque ao final... Bueno, a ver, a obra é pequena. A ver, é un pendello, hai tempo que xa non facemos estas obras tan pequenas, agora o equipo pues, cada vez medra un pouco máis, pero veso quizáis pouca cousa, non sei vos que opinades, Carlos. Un garaxe? Pero como baixamos tanto nivel, 6 o fago eu nunha tarde. Pero aquí ten unha pequena trampa o tema este. Porque é que xa que estades aquí, queríamos que amañarades, se vos xirades un pouco, esta cabana que temos aquí é máis un pouco a casa esta. Engañáronnos un pouco. Mandaron a foto do garaxe, pero quería tamén facer a casa. A ver se funciona. Mira, case podedes... Imos vernos. Sí, e de imos vos velo. ver todo por aí, dadelle a volta toda, e eu botolle un vistazo aquí ao pendello 1, Vale. e Ten tamén polo lado da carretera, vade polo lado da carretera que tamén ten un lateral polo lado da carretera. Vale, Non vale, é só ben, este entón. frente, é tamén Pois polo veña. lado da carretera. Tiña medo que se mandaba as fotos da casa que lle parecera moito choio e que Rosa se botara atrás, e ora casi pasou ao contrario. Pois imos ver logo ese pendello, con esas obras de arte, quen pintou eso? Nos Vos? outros dous. Sí. Sí. Bueno, supoño que erades máis pequenos, non? Sí. Sí. Pois teríamos que pintalo, tendes aí galiñeiros, non? Hai Sí, hai galiñas? galiñeiros, hai galiñas, e aquí utilizámoslo, bueno, era garaxe, pero utilizámoslo un pouco de... Os nenos, Anxo e Xoán, teñen un cuaz pequeno que lles agasallaron fai uns meses, e, bueno, sempre lles gusta andar aquí pola leira febellando nela, e, bueno, é unha cousa que lles entretén bastante e que lles gusta bastante. Rosa, podes facer unha foto con nos no Watt? Porfa. Ai, home, se me dis porfa, calquera che di que non. Home, claro, sí. De feito, quixeron facer unha foto con Rosa no cuaz, porque son moi seguidores do que fan, son moi seguidores do todo o equipo, e, bueno, facíalles moita ilusión que viñera o equipo aquí a facer a obra, e, bueno, foi unha cousa que lles fixo moita gracia, o de que fixera Rosa unha foto con eles no cuaz. Temos unha foto con Rosa subido no Watt. Para empezar a arranxar un pouco aquí e pintalo, eso seguro. Sí, eso seguro. E aquí eu non sei. Eu Non sei o que tiraría quero facer, pero bueno, o principal son as planchas, que hai que Sí, pintalas. teñen que ir fora seguro. E a estrutura ben se ve que, bueno, Non medrou vale co moito. tempo para cubrir as necesidades que tiñan, pero a verdade é que tampouco teñen moi claro as necesidades que poden ter, porque aquí teñen aquí a leña, non sei se aquí... Sexa o que fagamos aquí, a estrutura non aguanta. Eu penso que se pode facer todo, pero non sei ben o que hai que facer. Pues pode quedar un patio Que- bonito aquí. Que decida Rosa, pero sí. Ten que quedar bonito. Imos ver a ver polo lado, se podemos pasar. O noso obreiro favorito é Litos, e Beuales, a ver se van Litos despois, xa se verá. A ver, xa me conquistastes o corazón, pero sabedes que isto é unha obra. Temos que acabar, hai moito traballo, hai que botar unha man. Eso sí. Por eso non hai problema. Por eso non hai problema. Nada. Anxo, veso-te moi disposto. Para traballar, sí? Sí. Ben, isto teño claro. Pero Vale. teremos que ir ver o outro, Vale, non? pois Que vamos. é que susto do outro que non teño fotos. Xa, porque só che mandamos desta xa adrede para que viñeras. E agora teño que ir Entonces- velo en directo. Aí vas vir no... A ver, Vas vir no cuaz? Sí. pero a modiño, Vai tu diante, mellor. Pasa tu diante. Eu xa baixo no Watt que teño as pernas cansas. É unha casa pareada. Sí, Seguramente serán dous donos. sí, pero supoño que rematará aí. E despois aquí non sei, a entrada da casa ou non sei se é unha cuadra ou que sería isto. A ver cando limpemos todo se ve ben. Bueno, aquí terán que recebar ou algo, non? Recebar ou igual pensar en picar, descubrir a pedra. A parte traseira, a verdade é que son eles, os albaneis, os que teñen que recebalo, pintalo, descubrir a pedra, non sei que queren facer. Nos pouco traballo temos de madeira. Bueno, imos ver ao pendello a ver que tal, a ver se temos que facer moita cousa ali. De madeira de momento temos pouco, entón supoño que terei que axudar na albanelaría.
Pois esta é a outra parte, non? Sí. Temos a casa por Sí. aquí, ese pendello, para que usades? Pois naquela parte ten uns lavaderos, aquí guardamos algo de leña. Aquí como unha zona para comer e algo así. Para o que cadre. Por un lado, creo que asombra moito a casa, Sí, un pouco, sobre sí. todo esa entrada, Sí. vale? Esa zona de aí. Poderíamos reubicar a zona do leñeiro, incluso deixar o lavadeiro aí, pero facer unha zona pois para estar, para comer, agradable, Sí. non? Sí. Non isto. Estamos dispostos a novas ideas que nos poidan dar. Se nos queren facer un cenador ou unha zona de lecer, pois por nosotros encantados. Pero temos un problema. Temos unha coberta con planchas de fibrocemento con amianto. Si tiran ca coberta de Uralita que hai posta na palleira, espero que veñan cunha empresa especializada que traga os medios axeitados. A casa pintala e podemos valorar con Carlos facer unha pérgola, que vos parece? Eso sería ideal. Sí, Porque me sí. parece que ese espazo, ao tirar e abrirnos, se vos vai quedar pequeno. Sí, Entón sí. poderíamos pois facer unha pérgola de madeira con un mobiliario así Vale. bonito. Sí. Eso sería maravilloso. Boa Se pode idea. facer. Aparte, diante que está pintada polos nenos, pintala e aquí salpicar un pouco. E se non teñen animais, pois que retiren aquí os peches e fora, e xa está. Eu penso que sí Pouco que máis. en 5 días podemos facelo todo. Hai que dir Rosa, pero pola nosa parte non parece que teñamos moito, a verdade que non. A ver que di os albaneis, pero eu penso que sí. Podría ser. Vai, pois veña, Imos. a ver o que di Rosa, porque nós de momento non temos unhas tarefas claras asignadas, así que Este é a fronte, Sí, non? correcto. Sí, sí. Pero unha parte está recebada, bueno, porque mal esta- recebada. Esta é dunha veciña, isto non é noso. Ai, esta parte non é O da vosa. esquerda non é nosa. E esta tampouco. Tampouco. É únicamente a parte que está sin recebar hacia a dereita. Esa é a nosa. Hai que arranxalo. E se a recuperan en todo, pois estaría de maravilla, sería unha cousa perfecta de que recuperaran esa entrada. Vou falar con eles, a ver que opinan, e despois chamote. Vale. Vale. Se nos Vale. dices o que seña, e a ver si... Bueno, se a facemos, que saibas que é polos nenos, Xa, eh? Non pola túa mentira. Eu sei, pero bueno, hai que mentir un pouco nesta vida. Non sabes, A Susá. ver. Cando digamos no colexo que vai vir Galicia Bonita, van querer vir todos. Iso sí, o día que veña, se chegades a vir, por favor, traeme un casco e traeme un calzado de obra, non me veñes así. Eu cando veña a traballar, Vale. ou veña a situacións que requiran medios de seguridade, virei apropiadamente vestido. Perfecto.